por si se sentiu ofendida a señora consellera, eu estaba en riguroso silencio, por si non foi quen de darse conta. E a escoltei, ademais, con absoluto respeto, porque claro que me interesa a resposta que vai a dar, sobre todo porque me parece que é bastante grave o que vostede está a dicir. Señora consellera, creo que vostede ten mala memoria, sobre todo porque vamos a estar en vísperas do debate do Estado da Nación e vostede, se fai memoria, comprobará como unha das resolucións que este grupo, pero tamén os demais grupos, presentaron a debate xusto hai un ano, pois trataba nada máis e nada menos que estas cuestións. Pero non solamente isto, porque este grupo leva aquí, pois certamente, perto de 2 anos neste mes que entra de outubro, pero vostede está faltando á verdade. Porque do que hoxe estou a falar é que dende que vostedes chegan á Xunta de Galicia no 15 de maio, perde o noso país 50.000 persoas desto que nos chamamos exilio económico, porque a xente nova vaise do noso país porque non hai futuro, xente altamente cualificada, eses investigadores e investigadoras que mesmo percibían salarios indecentes de 500 euros e cousas semellantes, pois marchan deste país porque non hai futuro. E o que lle pregunto, señora conselleira, além de coñecer que estamos diante dun problema estructural deste país, pero non só deste país, é que vai facer vostede respecto desta dramática situación. Que vai facer tendo en conta que vostede é a conselleira de Traballo? E que vai facer cando, por exemplo, volvo a falar deste documento, os propios empresarios e a universidade está a sinalar que a condición, e vou ler literalmente, a condición sine qua non para manter poboación no noso territorio está na creación de emprego e de calidade. Pero non solamente fala eso este documento, que si que tamén lle damos unha copia, fala, por exemplo, de que as políticas públicas que se están a practicar son incorrectas. Fala de que nos centros, por exemplo, de 0 a 3 anos para nenos e nenas deste país, as tarifas que está practicando vostede son disuasorias, señora conselleira, porque unha familia que cobre... Gracias, señora Díaz. Gracias, señora Díaz. Gracias, señora Díaz. Turno de peche, señora.